tiña unha vaca na casa. Para moita xente o leite era o seu único sustento. Muxir a man 2 veces ao día durante varias horas formaba parte do día a día. Como foron mudando os costumes? Tiña unha vaca leiteira, hoxe no termómetro. De seguido falaremos deste asunto, faremos memoria aquí no termómetro 1:07 e non só co que ten que ver coas vacas leiteiras. Seguro que moitos de vostedes empregaron algunha vez na súa vida pois isto que están vendo que xa está pois en desuso, non? Estes fornos veciñais están vendo de feito un dos poucos que queda agora mesmo en Galicia, nesa pequena parroquia aí de Viana do Bolo, onde Lucita e moitos máis veciños que víamos antes contigo, Fátima, pois seguen a empregar de vez en cando, non? E vos xa pusestes aí tamén uns pans ao forno, non? Como vai a cousa, Fátima? Ai, que boa pinta, deixado que esteades facendo na casa porque ides gozar desta conexión en directo. Mirade que boa pinta eses pans que víamos. E ademais, amigos do termómetro, vou vos ensinar un termómetro dos de antes. Mirade, aquí, esta rayiña blanca que vai marcando a pedra, eso era o termómetro deste forno comunitario. De cousas que estou aprendendo cos meus amigos. Que toca agora, Lucita? Ides meter o último pan, non? Espera que me vou poñer por aí. Aí está. A ver, metendo o último pan. Aí está, vamos meter o último pan. A ver. Aí está. Estes ya son máis pequeniños para que se cozan antes. Aí está, falle unhas cortes. Cortes. E aí vai Chanín a metelo dentro. Este é o proceso que, como dicimos, Lucita, ti non deixas de facer. Ti sigues a recuperar a tradición, a mantela. Eso é, para que non se perda, pero cando faltemos nós xa non haberá naide que coza. Pero bueno, polo menos irlle enseñando á juventud a que como se fai o pan. Porque antes facíase así e antes, agora preguntolle aquí a Chanín, vos xuntabádevos aquí e cociades todos os días. Como era, Chanín? Aquí era o teleclub noso, o centro de reunión. Non tiñamos outro tipo onde ir, pois vai que viñamos. Traíamos unha botella de aguardiente e un pan, e aí que cullamos unha borracheira que temblaba San Pedro. Pasaban, aquí namoraches de Lucita. Bueno, aquí non, pero, bueno, algunha vez algo e tocou aquí tamén. E como facíades, Regina, a ver que me poño por aquí ao teu lado? Vos traíades a leña, cada un traía a súa, non? Cada un traíamos a nosa leña, deixábamos un formento dunha vez para outra. Un formento, como é eso? Pois é masa leverada para volver a coser, que sería masa madre. Ah, deixades para o seguinte, deixabades, bueno. Claro, deixábamos por seguinte. Ajá. E así. E a leña vosa e a fariña vosa. Sí. Carai, non, é que eran unhas tradicións antigas. Que recordos tes ti do forno este veciñal? Eu teño, son un pouco máis novo, pero teño tamén os meus recuerdos. Nos cocíamos aquí, cando vivía a miña mai, facíamos o pan, pois como estamos facendo hoxe. Quedámonos ca tradición aquí, Chanín e eu, porque agora mesmo somos únicamente os que sabemos un pouquiño de... Non vos vexo traballar moito, levamos traballando toda a mañá. Non ibades facer aí unha empanada que quedaba por facer? A ver, que teño que poñelos aquí a traballar. Non, é que levamos aquí... Canto cociñades? Pasacheste un pouquiño, Lucita, hoxe ca masa, Sí, Saca, o Chanín, saca a empanada. Lucita, que nos queda aí por facer? facer unha tapa de facer acabar a empanada, agora facer unha empanada que falta. E agora vamos a sacar xa as outras, que xa estarán cocidas. Vamos a mirar a ver se están cocidas. Bueno, isto é, hai que mantelo, Lucita, isto non se pode perder. Non se pode perder. Hai que manter a tradición, Mira, hai que pinta ten a E empanada. ademais, bueno, imos despedir con esta empanada porque, amigos da casa, vou na probar eu, pero vos na casa non tedes que vir aquí a Vilar de Vilo. Graciñas, amigos, levo amigos de todos laos, pero de aquí levos, veña. Ojalá que teñamos tan longe que nos podamos... Ai, Fátima, uns amigos e un cachiño desa empanada que, madre mía, ten unha pinta, unha dedo mediodía. Uf, Bernardo, que nos perdemos ás veces aquí dentro. A ver, que quedan poucos fornos como a ese xa, non? Sí, e iso que facían unha función colectiva, e moitos están a recuperar, como veremos, Rocío. Facíase uso deles efectivamente de xeito